O Grupo Educativo Castro San Miguel leva máis de medio século comprometido coa educación. Todo comezou en 1957 coa creación da Academia San Miguel, cuxo obxectivo era preparar os mozos para afrontar o mundo laboral. En 1960, José María Bouzó e Josefina Fernández, ademais de unir a súa vida persoal, decidiron emprender xuntos o camiño cara ao proxecto educativo que agora nos une. Implantan a formación profesional nos pisos de Joaquín Loriga. Cando estes resultaron insuficientes, xurdiu a necesidade de dividir o centro en dúas ramas. O FP no edificio Joaquín Loriga e Educación Infantil nas novas dependencias do Colexio El Castro, situada naquel momento na Avenida Hispanidad, nacendo así en 1978 o Castro San Miguel. No ano 1986, o Colexio El Castro trasladou as súas instalacións ás que hoxe coñecemos na Gran Vía de Vigo. O traballo diario dos nosos profesores busca despertar en nós o interese polo coñecemento. Son mestres cheos de paciencia, paixón, creatividade, ilusión, alegría, amor e a verdadeira intención de traballar para formarnos. No ano 1990 incorporouse ao proxecto o Colexio San Miguel II, antiga Nebrija, que xunto co resto de centros forman o Grupo Educativo Castro San Miguel. Nestes 50 anos de existencia pasaron milleiros de alumnos polas aulas. A verdade é que os nosos mestres non só buscan a calidade, senón que tamén priorizan o noso desenvolvemento persoal e a nosa autoestima. Por todo iso, dende ben pequenos, nós, os alumnos, sentimos que formamos parte dunha gran familia, onde sen deixar de ser nenos aprendemos a amar e respetar o noso traballo e dos nosos compañeiros e compañeiras, e onde nos sentimos axudados para alcanzar os nosos soños e obxectivos. Pasaron xa máis de 50 anos e o noso grupo educativo fala xa varias linguas. Continúa a renovarse e nos sentimos que coa existencia e cariño nos preparan para a vida de mañá.